Pero eu acórdome de todos os alfareiros xa desde o 1930. Eu nací en 1920, pero en 1930 tiña 10 anos e xa traballábamos por aí, traballábamos de 60 veciños, 56 na alfarería. Só había 4 que eran os ricos. Eses, os que tiñan 4 vacas, 6 eran ricos, esos non lles facía falta. No mes de agosto a setembro, nós usamos sempre 2 clases de barro. E unha tiñamos lá aquí, pero outra íbamos a San Lorenzo, cando íbamos polo barro por todo o ano. E pois traíse para aquí, chamaban o barreiro, non? Está separado, o barro, un barro ten moita liga e outro non ten ninguna. E mezclábase, porque non se podía facer un sin o outro. Un tiña liga de máis e outro tiña liga de menos. E aquí traíanse, medíamolo por cestos pequenos. 6 dun e 6 do outro. E aquí se pisaba tras, hasta que se mezclaba todo ben mezclado. E despois había un para escollelo, pasalo todo pola mão para o boleiro que estaba facendo. Agora temos unha máquina, claro, pero era traballoso, era esclavo. E despois, todo o ano, facer, tornear. E despois o secalo, que hai que ter tamén un arte para secalo. Monterroso, taboada, palas de rei, tamén íbamos a veces. Era esta parte. As desta outra parte, pois eran, ainda mezclábamos algo ca provincia de Coruña, e íbamos á Barqueira e á Moeche. Pero, esos eran outros. Tiñan, porque, para lá de aí, vendíase unha clase de pezas e para daqui outra. E cada grupo tiña unhas feiras. Un grupo de 10 ou de 5, se eran as feiras grandes, pois tíamos máis, iban máis cacharreiros, non? Nós chamábamos cacharreiros. Entonces, xa se facía, xa traballaba un para esas feiras, polo menos cada mes, ou si. E eso era a forma de vender o que producía. Da alfarería houve un auge ao terminar a Segunda Guerra Mundial, porque quedara tamén todo. Pero despois así, xa polo 70 ou por aí, foi cando empezou o plástico e todo eso.